realmente, estamos vendo, está saudando tranquilamente o árbitro, non sei, que notas ou que... Pues nada, o típico que cando vas a empezar o partido faz un salto, unha saída, nese momento pensei que alguén me dera unha patada por detrás, eu creo que pasou. Sí, de feito aí... Non mirei para atrás, e cando me digo, xa está, rompín e nada. A verdade é que unha desgracia. Non sei se algunha vez o virades, temos aquí xente que, bueno, aí temos a Estaba Capi. contentísimo, claro. Unha risa agora, pero... Claro, Vaya problemón. Preguntan aquí desde Twitter que cantos insultos deu Luisito nesa fase antes do vencemento de hoxe. Insultos por segundo. Non estaba para escutar eu tampouco, eu estaba noutra cousa. Despois o do rapazo, do porteiro suplente, claro, Edu lesiona, Edu non pode entrar na convocatoria, que chegou máis ou menos mediado o primeiro tempo, non? Foi o tempo que... Sí, chegou tarde, nada, a anécdota é que o rapaz estaba xogando na casa con sola, o sea que chegou ali e non sabía. Eu creo que iso realmente increíble o que pasou no partido. Bueno, afortunadamente quedou en anécdota, ahora tomamos a risa, pero a cousa puido ser seria porque mermouvos moito. Dicía Luisito que todo un plantexamento igual, algo que traballas durante a semana, que se che ven abaixo un minuto antes de empezar o partido, realmente. Sí, a verdade é que ten que cambiar, en nada ten que cambiar, dous xogadores antes de empezar o partido, cando xa estaba todo previsto, pero bueno, a primeira parte sí que sufrimos moito, eles tiveron ocasións, non dábamos saído, despois a verdade é que na segunda estivemos moito mellor, estivemos ben, incluso tivemos algunha ocasión para meter algún gol máis. Hai que poñer en contexto contra quen xogabades contra o Racing de Santander, que é un aspirante ao ascenso, un equipo que está entre os 4 primeiros, un equipo que por presuposto ten que estar aí arriba sí ou sí, e realmente o papel do Pontevedra con todos eses condicionantes non vou decir máis que digno, foi un papel de notable ou de sobresaíntes. Sí, a verdade é que, como ben dice, ten moito mérito o que fixo o equipo, non? Despois de todas as baixas, de todas as inconvenientes que tuvimos, a verdade é que dimos algunha segunda parte moi boa e a verdade é que é para estar moi contentos. Bueno, non sei se vos pasou, Mosquera, Pablo, algunha vez na vosa trayectoria profesional, 20 anos no mundo do fútbol, 2 mancados no quecemento. No. Pero ademais como foi, non? Cando están saludando, eso non o vira eu, ou cando estás indo para empezar xa un quecemento, sí, pero non, despois o de Edu, eu non o vi nunca tampouco. Vimos ese gol anulado, parece que por moi pouco, por centímetros, pero podías estar en fora de xogo Borjas, como celebrou Luisito, e o Pontevedra, non sei que pasou na segunda metade ou que dixo Luisito, aquí estamos a ver o gol de Alex, porque saístes con outro aire, máis frescos, xogando ataque, non sei que cambiou. Tamén tuvo que ver que cambiou a táctica, puso 3 centrais, 2 carrileiros por fora. Isto estaba traballado entre semana? Nós traballamos moitos sistemas con ele, ímos cambiando durante a semana, e a verdade é que saliu ben, non? Só hai que ver a segunda parte que fixemos, e creo que o cambio de sistema veu ben ao equipo, non? Bueno, pois ao final un empate fantástico do Pontevedra, empate a 1 con ese golazo de Alex Fernández. Hoxe demostrouse que na primeira parte non fixemos as cousas ben, e na segunda o míster fixo un par de cambios tácticos e serviron para polo menos empatar o partido. O gol a ver se entra nos mellores goles do enxogo. Sí, bueno, a ver si teño a sorte que me chame. Toda la semana mirando cómo juega el Racing, le rompo la cabeza a los futbolistas, miro todos los vídeos, juego de una manera y que te pase que se te lesione el central titular y el portero titular, pues menos mal que Vicente, pues yo tenía una fe ciega en él y hizo un partidazo. ¿Cómo me buscáis? ¿Qué jodidos sois? Qué jodidos. No, vamos a ver, tenemos 43 puntos. El Racing se fue, nos lleva 5, le tenemos el golaveras particular ganado. Pero sinceramente yo lo único que pienso es en ir a Astorga, mira qué diplomático voy a ser, en ir a Astorga y tratar de buscar la victoria en Astorga nada más. Y a partir de ahí, pues después pensar en el partido de la Arandina. No te ríes tú.